O Goberno cambia os baremos para o copagamento dos medicamentos e a parte que temos que aboar os pacientes polos fármacos subvencionados pola Administración. As persoas con ingresos baixos terán límites máximos de pagamento cada mes e redúcese a cantidade que teñen que aboar algúns pensionistas. Carlos. Sí, Marta, moitos dos medicamentos que se venden nunha farmacia custan máis do que pagamos por eles, pero o obxectivo do Goberno é que as condicións económicas, os cartos, non sexan nunca, ou cando menos no mellor dos casos, unha barreira para o acceso aos fármacos. Sobre todo, impedir que xente con ingresos baixos reduza ou mesmo chegue a interromper o seu tratamento porque lle supón demasiado cada mes. Por iso a gran novidade deste Real Decreto Lei é que se establecen uns topes máximos para as persoas activas, os pacientes activos, pero con rendas inferiores aos 35.000 euros, para que teñan sempre limitado o gasto en menciñas que terán que facer cada mes, algo semellante ao que xa acontece cos pensionistas. Podemos atopar un exemplo nestes andeis. Antes, unha persoa activa con traballo pagaría uns 30 euros por estas pílulas pro colesterol. Agora hai topes para rendas máis baixas. Pagarías 8 ou 18 por el. E no resto do mes non pagarías nada máis por o resto dos medicamentos. Esa é a gran novidade, que as persoas en activo con ingresos de menos de 35.000 euros ao ano terán limitado o que pagan cada mes polos medicamentos, entre 8 e 62 euros. Facilita moito a que a xente poda tomar a medicación e non vexa con problemas ni dificultades para levar a cabo eso. Tamén se establece un novo tramo de copagamento para os pensionistas con rendas medias, cun tope de 13 euros ao mes. Chegalle ben, vamos, chegalle ben de gasto, porque estás todo o mes a dalle que te pego. Y que hayan hecho esto de reducir es una cosa fantástica. A idea é evitar que persoas de ingresos baixos renuncien ou reduzan os tratamentos de enfermidades crónicas, como a diabetes. Hai outra serie de medicamentos, bueno, pues porque interrompas un par de días non vai pasar de nada, como pode ser pues, un protector de estómago ou algo do colesterol, porque 2-3 días estes en elas non pasa nada, pero hai certo tipo de medicamentos para diabetes, para tensión, antipilépticos, cousas así, que non se poden suspender. Ollos, só se limita o copagamento dos medicamentos subvencionados, non os de prezo libre.